A estación de tratamento de auga potable do Casal, situada no Concello de Padrón, puxose en funcionamento en 1996, co obxectivo de reforzar o servizo de abastecemento de auga nos concellos da marxe dereita da Ría da Arousa. Na actualidade, a planta dependente de augas de Galicia e xestionada pola concesionaria Espina y Delfín, dá servizo a unha poboación de preto de 100.000 habitantes. Esta depuradora foi pensada no seu día para cubrir as carencias que había nos abastecementos dos concellos da marxe dereita da Ría da Arousa, tanto en cantidade de auga, no Brán, cando hai moita demanda, como en calidade, porque os sistemas de depuración ao mellor non tiñen a capacidade suficiente para producir unha auga de calidade. Entón, no ano 96, fixose esta planta, foi feita por Augas de Galicia e en parte financiada con fondos da Comunidade Económica Europea. Dende a súa posta en servizo, a planta foi obxecto de varias melloras. A máis importante, a acometida en 2008, cando se dotou dunha nova instalación para o reforzo da captación. Actualmente, a infraestrutura está pendente dunha nova ampliación que lle permitirá incrementar a súa capacidade e abastecer a máis núcleos de poboación a través dunha derivación prevista a Porto do Son. En realidade, estánse surtindo os concellos de Ribeira, Pobra do Caramiñal, Boiro, Rianxo, Valga, Dodro, Pontecesures, Padrón, Catoira e hai unha tubería hasta Vila García da Arousa para, no suposto caso de que fora necesario, reforzar o abastecemento de auga a Vila García. Tamén está previsto, nun futuro non moi lonxano, facer unha tubería hasta Porto do Son para reforzar tamén o abastecemento de Porto do Son. O proceso de depuración da auga dende a súa captación no río Ulla ata a chegada ao punto de consumo nas vivendas está totalmente automatizado. Captase a agua no bombeo de baixa, no río, elevase hasta aquí, hasta a depuradora, e logo aquí pasa por unha etapa de decantación, logo unha de filtración e logo desinfectase con cloro. Logo, unha vez que se produce aquí a auga, súbese hasta os depósitos de regulación, que son dous depósitos de 5.000 metros cúbicos, e a partir de aí distribúyese por unha tubería de fundición de 600 hasta Pobra do Caramiñal, onde hai un bombeo e un depósito. E logo, dende aí, sai unha tubería hasta Ribeira. En Boiro tamén temos outro bombeo, logo ao resto de concellos chega a auga por gravedad, e van collendo auga según a necesiten. Eles teñen os seus abastecementos propios e cando necesitan de un aporte exterior é cando utilizan esta auga. A existencia desta potabilizadora garante que os concellos teñan suficiente auga para abastecer a toda a poboación. Os maiores picos de consumo rexistranse durante o verán, cando a seca reduce o caudal dos ríos ou coa chegada das primeiras chuvias do ano, xa que se incrementa a turbidez da auga. Este verán, por exemplo, tivemos picos de consumo de 25.000 metros cúbicos día en momentos de moita demanda de auga. E normalmente 10.000, 15.000, 17.000 no Brán, que é cando máis se utiliza. E logo tamén no inverno, cando veñen as primeiras choivas fortes, se os sistemas de depuración que teñen nos concellos se ven colmatados e non teñen capacidade para poder depurar esa auga, tamén demandan da nosa. Especialmente nesta época de seca, pero durante todo o ano, cabe lembrar que a auga é un ben escaso que require dun consumo responsable. É un ben escaso e o normal é facer un uso racional da auga. Sobre todo en épocas de estiaxe, de seca, cada vez máis hai que controlar ese consumo para que sea eficiente e real. Pequenos xestos cotiás, como reducir o tempo da ducha ou usar a lavadora coa carga completa, poden axudar, aínda que o máis importante é concienciar aos nosos pequenos da importancia de facer un uso racional dun ben limitado e imprescindible como a auga.